Pois sí, unha vez máis estamos aquí falando do mesmo asunto, porque como xa trasladamos onte, por moito que se pretendan presentar medidas en aras de desmobilizar as protestas aos profesionais, realmente estas medidas que se presentaron onte non se concretan en absolutamente nada, non están negociadas. Pero fíxense, e o trasladaba agora o voceiro do Partido Socialista, incluso cando a Xunta de Galicia pretende intentar escurrir o bulto da súa responsabilidade e loar unha vez máis aos profesionais, incluso cando o señor Feijóo intenta utilizar excusas para dicir que van a poñer medidas a estas alturas, faltan aos respetos profesionais. O que vivimos onte na sesión de control, e eu o dixen xa nas intervencións posteriores, foi non só unha opinión incorrecta, senón fora de lugar, senón un insulto, unha falta de respetos profesionais que están traballando e que levan denunciando moitísimos meses, moito máis que meses, pero nos últimos meses fundamentalmente, as súas condicións laborais. Que o presidente da Xunta dé, ademais, un dato incorrecto sobre o número de incapacidades temporais, pero que teña que facer referencia ao número de incapacidades temporais, as baixas, para trasladar que hai unha dificultade de sustitución, trasladando aos profesionais a responsabilidade dun problema, que é responsabilidade súa, por non ter planificado e, dende logo, por non ter escoitado o berro de auxilio, de a petición de axuda dos profesionais da sanidade pública e, fundamentalmente, da atención primaria nos últimos meses, é, sinceramente, moi fora de lugar e, dende logo, un insulto para os profesionais. A realidade é esa, e deberían preguntarse por que hai baixas, por que hai incapacidades temporais. Seguramente, se estiveran outro día nesa comisión alternativa que nos intentaron prohibir e escoitaran o berro desgarrador en algúns casos dos profesionais que viñeron a comparecer a trasladar o seu día a día, que o día a día de todos os profesionais dos puntos de atención continuada e de atención primaria, entenderían de que vai o asunto, entenderían a elevada carga física e emocional dos profesionais da sanidade pública e, polo tanto, comprenderían as incapacidades temporais dentro do sistema público. Pero incapacidades temporais que, ademais, son un dereito, porque, aínda que non houvese esta situación, non é un elemento criticable á hora de trasladar por parte dun xestor, que o que ten que facer é poñer as medidas de maneira previsora para que non cheguemos a esta situación. Ou senón que lle digan aos compañeros e compañeras dos puntos de atención continuada, porque estaría ben que xa que quere falar de incapacidades temporais o señor Feijóo, fale tamén de por que lles fan devolver esas horas das incapacidades temporais. Un elemento que le van denunciando un ano, que le van advertindo meses, que le van trasladando como unha demanda nesa folga que iniciaron fai xa un par de meses e que leva, desgraciadamente, sido unha medida a que a Xunta de Galicia non ten nin siquiera accedido a poder negociar un cálculo das horas que impida que a xente teña que devolver os seus permisos as súas incapacidades temporais. Unha circunstancia que xa dixemos no seu momento viola os mínimos dereitos laborais. E miren, a xubilación aos 70 non é unha solución. Entendemos, obviamente, que vostedes están desesperados porque hai movilización, pero, sinceramente, propoñer esta medida como unha solución a un problema estrutural que vostedes mesmos crearon é, sinceramente, pois, e vou reiterar o que se dixo onte no pleno, ter un pouco de morro. Porque o que non se pode é forzar as xubilacións forzosas durante anos, non cubrir as vacantes, non cubrir as ausencias, non cubrir as incapacidades temporais, facer ese eufemismo que xa se dixo aquí, que son as intersustitucións, é dicir, obligar a asumir a carga de traballo dos compañeros que non están nese momento e agora pretender que se aguante ata os 70 anos. En que condicións se vai aguantar o traballo ata os 70 anos? Sabemos que é unha medida voluntaria, pero unha vez máis descargan vostedes sobre as costas dos profesionais a responsabilidade de que exista continuidade no servicio. E xa está ben, xa está ben. Miren, o que anunciaron onte non está negociado coas centrais sindicais. Nos mantemos a nosa iniciativa na que pedíamos que se sentaran a negociar, tamén co Colexio Médico. Deberían de escoitar tamén o que lle dixo onte o Colexio Médico, neste caso de Pontevedra, que lle dixeron que non son necesarios meses de diatribas, de discusións nunha mesa, para algunhas das medidas que hai que tomar xa, que son necesarias de maneira inminente e que se coñecen dende fai tempo.
Os estudos están ben e son necesarios e son múltiples as ocasións nas que a oposición lle temos solicitado estudios, planificación, medidas a medio plazo. Pero, señores e señoras do Partido Popular, hai cousas que non agardan xa a máis estudos e o que non se pode facer é, ante unha situación límite na que hai movilización para intentar desmovilizar, plantexar unha mesa que dure ata febreiro na que se van a ter unhas conclusións que nin siquera vostedes están, polo menos non anunciaron, dispostos a negociar coas centrais sindicais. Nos creemos que debe ser aí donde se negocien estas melloras. E, dende logo, é certo que os colexios médicos le van pedindo, como mínimo, que se fagan contratacións dun ano. E é certo que nos dixemos que necesitábamos maiores contratacións, porque dixemos aquí múltiples ocasións que se estaban firmando cada 15 días, cada mes, dependendo do centro, e que eso era indignante. Pero non é esa a única medida que vai a solventar a situación. Fan falta OPE, concurso de traslados, incremento das plazas, sustitución das incapacidades temporais e dos permisos. Fai falta unha serie de propostas de batería, de estabilización do emprego, de sustitución, que reduza a carga de traballo e que faga que os profesionais que rematan a residencia non se marchen, pero tamén que outros profesionais poidan vir. E iso teñen que negocialo vostedes coas centrais sindicais. Se fixeron aquí moitas propostas, as fixeron os sindicatos, as fixeron as asociacións de medicina e de enfermería de primaria, as fixeron moitos profesionais, e non escoitaron. Só agora, ante o eco das múltiples movilizacións por toda Galicia, vostedes teñen medo e din que se van a sentar, pero con cousas non concretas. Pedimos aquí que o fagan negociando xa para que canto antes se poidan implementar esas medidas. É perentorio, non podemos agardar máis porque a situación vai estoupar. E eu digo que non poden vostedes propoñer isto para desmobilizar. A mí pareceme ben que se senten, porque levámoslo pedindo moitísimo tempo e faltaría máis, agora non vamos a decir o contrario, pero non é suficiente e, dende logo, a negociación non pode agardar ata o mes de febreiro e, polo tanto, volvemos unha vez máis a pedir que se atendan estas condicións. E non se esquezan vostedes das protestas e da mobilización dos puntos de atención continuada, porque a realidade é que ese clave, eso é clave tamén para solventar a situación que temos, porque os PAC forman parte tamén da atención primaria e non están sendo atendidas as súas propostas e as medidas que levan solicitando meses. A situación, insistimos, e a mí me gustaría que vostedes escoitaran o que se dixo nesa comisión outro día, porque un relato fidedigno da situación que sufren os profesionais día a día. E, polo tanto, a situación non aguanta xa máis, señoras e señores do Partido Popular. Ainda que temos logo unha quenda, porque non sei o que van a decir na réplica, nos tamén anunciamos que imos apoiar tamén a iniciativa do Partido Socialista, que facía referencia tamén a outras partes que teñen que ver tamén coas propias infraestructuras de atención primaria, e estendemos un pouco o debate e o argumentario dentro dese debate que tivemos nos orzamentos. Hai carencias en moitas infraestructuras, hai carencias de materiais e o levan denunciando tamén os xefes de servizos e xefes de servizo que dimitiron en atención primaria en Vigo, que ainda que non é o problema central, porque o problema central son a carencia de profesionais, hai un abandono absoluto de atención primaria. E iso é parte dunha aposta política por desmantelar a atención primaria e fortalecer aqueles campos que daban negocio dende o inicio. E esa é a situación, e por certo, que non ven aquí e que non se anunciou por parte da Consellería, pero se dixo no Pleno. Eso de ahora poñer algunhas direccións en atención primaria non enmenda o destrozo que vostedes fixeron. Yo pedimos cando modificaron a Lei de Saúde o ano pasado, teñan que devolver vostedes as herencias de atención primaria. E por aquel entón se dixo, se recoñeceu pola súa parte, creo que incluso foi o voceiro do Partido Popular, que quizás se tiñan equivocado na medida que tomaron. Non hai que poñer direccións intermedias, hai que poñer outra vez xefaturas capaces, con capacidade de dirección, de decisión, con orzamento e con posibilidade de reorganizar e, dende logo, con recursos. Porque só así vamos a recuperar unha atención primaria que aínda sigue sendo boa, pero que está moi ferida polos recortes dos últimos anos. Nos, remato xa, solicitamos, por favor, que se senten xa a negociar estas cuestións cos centrais sindicais para que podan ser unha realidade a corto prazo, porque, insistimos, isto non ten moito campo de demora. Máis nada por agora. Grazas, señora Solla. Polo Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Presas Bergantiños. Ben, a verdade é que despois do que vivimos no Pleno, pouco máis hai que dicir
despois do que dixeron os voces.